Comezamos a traballar xuntas a raíz deste artigo, que se chama Ecoproductoras invisibles, espacios de la agricultura familiar gallega para el autoconsumo de proximidade. E este artigo recolle unha investigación exploratoria sobre os espazos de agricultura familiar galega para o consumo propio local, que son mantidos por moitas mulleres, maioritariamente, e tamén homes maiores, de novo, non? Que formalmente figuran como non activos, ou xubilados ou empregados a veces noutros sectores, pero cusos datos de produción non figuran, non suman en ningún lugar. Esta falta de datos, que é un problema constante que temos nos estudos territoriais galegos. Falábamos de que non sabemos con exactitude a delimitación dos montes veciñais. Bueno, pois tampouco sabemos con exactitude cales son os alimentos que producimos, canto é, cando influe de maneira clave o aforro e a soberanía alimentaria da poboación galega. Sí, son como datos igual que o que nos aporta todo o traballo de reproducción social e tamén os servicios ecosistémicos que os que aportan os montes veciñais, son datos que non aparecen nos datos de renda e que non sabemos exactamente canta a nosa alimentación procede dos territorios que nos rodean e que no caso galego sorprenderíanos a porcentaxe da nosa alimentación que procede das hortas familiares. Bueno, retomando como fío conductor de canto de pasado hai no futuro, atopamos nestes sistemas como de hortas familiares, sistemas de agricultura familiar de pequena escala, que tantísimas veces foron desprestixiadas con isto das eivas do minifundismo, que todavía é un relato que resoa moito, o atraso esencial a Galicia, que é algo como que nos ten capturado de alguna maneira, da propia atadura da terra, que se presenta sempre como un problema, do que falaba tamén María del Mar, esa forma de presentar o rural e todo o que ten que ver co territorio non urbano, digamos, como un problema, como algo a resolver, como algo, de alguma maneira, unha heroicidade, eso de cambiarse o urbano ao rural, e como realmente atopamos aquí a pregunta de, bueno, canto de futuro nos permite imaginar estas lógicas de organización, estas producións alimentarias. Entón, había ideas como, bueno, pues, as redes comunitarias, o propio traballo que tende a partir de lógicas mutualistas, é dicir, non solamente son as hortas, igual que non solamente o monte, sino que tamén é os propios muiños, os usos das augas, é dicir, hai toda unha lógica de mutualismos e redes que operan aí que non están en moitos casos, digamos, que non forman parte da memoria arquivística, que é como a memoria que ten requisito de recoñecemento, digamos. Cuestións como a soberanía alimentaria, que é un concepto que está hoxe nas mesas de todos os comités e todas as políticas europeas e demais, e é unha cuestión que este tipo de hortas familiares que non aparecen casi ningún registro están satisfacendo non só nos territorios rurais, sino tamén nos urbanos. Entón, bueno, era un pouco, desde o ecofeminismo, esta idea de afastarnos digamos, da idea de unha natureza como un medio para un fin que é sempre superior, que se incorpora ao progreso, etc. E empezar a vernos máis como unha parte dese ecosistema, como unha parte ecodependente de todos os territorios que nos rodean. Sí, e outras das teorías que empregamos tamén que poden aplicarse un pouco a este pensamento do monte veciñal e mancomún é que, porque a pesar da pervivencia destas prácticas do vínculo labrego que aínda existe nas nosas sociedades, outras sociedades xa o perderon desgraciadamente, pero aquí aínda existe, aínda que estas relacións moitas están rotas ou están desaparecendo, como ben comentaba antes Lara e Mar, estas lógicas do agroecosistema tradicional no que a gandería e o cultivo da terra non se entendían sin a relación co monte, isto xa non existe. Ainda que intentamos mantelo, non ten unha lógica no noso sistema, no ecosistema social e económico. Isto era un universo autosuficiente, pechado, producido e mantido de xesto comunitario que xa non existe de alguma maneira. Está transfigurado especialmente desde a segunda metade do século XX, a partir, sobre todo, dos anos 50, empezou nos 40, 50, 60, moi intensamente, nun modelo de explotación neoliberal deslocalizado. Todo o que producimos, consumimos, comemos, está deslocalizado a día de hoxe. Este é un modelo económico diferente, que se basea que agora xa non ten esta lógica de satisfacer necesidades básicas, sino que se basea nunha lógica de acumulación e de produción de bens para o consumo. É dicir, que a día de hoxe estamos nunhas lógicas que son a causa tamén dos graves problemas que estamos afrontando, que é a crise ecolóxica, por un lado, e o crecemento da desigualdade social. Cada vez as persoas que teñen máis
que máis teñen máis, e as persoas que menos teñen son cada vez, están en situacións de cada vez máis de empobrecemento e son cada vez máis desposuídas. E estas son as lóxicas que algunhas teoristas ecofeministas chaman como as lóxicas os efectos perniciosos do capitalismo avanzado. Entre eles, pois, este crecemento da desigualdade, o consumo pernicioso, a contaminación, o lixo, etc. Entonces, como podemos afrontar estes grandes retos que ahora temos por diante? Como recuperamos ese valor productivo e reproductivo, económico e ecolóxico dos montes veciñais no momento presente como territorio de subsistencia, que era o que era antes, era un territorio de subsistencia. Porque este tamén é un concepto interesante que tamén traballamos, que se refire ao territorio como ese lugar do que somos ecodependentes, a partir do cal podemos combatir estes grandes desafíos. Bueno, hai como varias maneiras de falar desa idea de que tipo de territorio de territorialidade habitamos. Entón, está esa idea do territorio de subsistencia, os territorios de vida, territorios relacionais, etc. E, ao final, para explicarlo, a idea é moi sinxela, que bueno, é un concepto desde a filosofía que dime de que vives e direche ata onde se estende o teu territorio de vida. Entón, cando nos imaginamos a nós como vinculadas a un territorio, pode ser unha parroquia, pode ser unha vila, pode ser un barrio ou mesmo unha provincia, unha comunidade autónoma, pero se empezamos a imaginarnos a nós non só con ese sentido de pertenza que é un pouco produto da modernidade, sino que nos situamos a nós mesmas nesas redes e pensamos de que territorios nos alimentan, que territorios nos están servindo e das cales nos servimos, que é unha modernidade e no propio da civilización occidental é unha idea trascendental para entendernos ubicadas no mundo. E que relación mantemos con esos territorios que nos alimentan, que de alguma maneira nos habitan. Entón chegamos a vernos como que o noso territorio de vida non se limita só a noso barrio, a nosa parroquia e demais, sino que en moitos casos, por da modernidade, os territorios de vida chegan a outros continentes incluso. Entón, isto que relevancia ten esta idea? A relevancia é sentirse responsables tamén desos territorios, é dicir, non solamente somos dependentes deses territorios nos que parece que non temos ninguna conexión, que pode ser desde un contexto totalmente alleo en outro continente a mesmo as vilas cercanas ás nosas cidades ou parroquias, e son territorios nos que normalmente non temos unha relación, nin sentimos que dependamos deles, e ás veces non nos vinculamos aos seus conflictos ou ás súas loitas, pensamos que nos temos o noso, digamos, recuncho de acción. E, sin embargo, o noso territorio de vida depende moitísimo de todos estes outros territorios nos que non nos sentimos interpeladas de alguma maneira. E isto ten como todas as escalas, desde a escala global ata esa escala local. Entón, os conflictos das comunidades do mundo, os conflictos das hortas, os conflictos todos os conflictos territoriais realmente están no noso propio corpo. E, bueno, é como esta idea de que ainda tamén desde a filosofía de que, ainda que nada nin ninguén está ligado a todo, pero sí que todo está ligado a algo ou a alguén. Entón, entenderse como parte desa rede é un dos principios básicos do ecofeminismo, que parte un pouco da idea de quebrar esta ilusión da individualidade, da excepcionalidade humana e, sobre todo, da autosuficiencia e entendernos vulnerables, digamos. Eso é o que nos axuda non só a ter unha actitude distinta fronte a outras persoas, territorios, vidas non humanas, sino tamén a entendernos como responsables deses outros territorios e sistemas de vida que nos atravesan e dos que formamos parte, digamos. Deixo-te continuar así. Aquí temos máis conceptos que tamén temos desenvolvido con outras compañeiras, como Sofía Paleo, que non pode estar aquí hoxe, pero que forma tamén parte do colectivo de Xénero Construcción. E no ano de 2019 publicamos un capítulo no libro Árbores que non arden, no que tamén publicou Lara, reflexionando un pouco sobre os desafíos en relación ao monte, en relación cos incendios forestais. Aí traballamos ideas como o analfabetismo ecolóxico, que era algo que saiu no grupo no que traballamos, a ignorancia, como somos analfabetos ecolóxicos moitos e moitas de nós. E Yayo Herrero, que é unha autora moi interesante, ela explica esta gran contradición, como a maior parte da población non se considera ecodependente, e continuamos creendo con un acto de fe positivista que a ciencia, a tecnoloxía vai solventar os nosos problemas, os que seramos nos mesmos, e que recén agora estamos comezando a cuantificar e a ver os efectos. Que isto é algo que non se cuantificaba, estamos acumulando os beneficios, estamos xerando e acumulando riqueza, pero non estamos cuantificando os custos. Eso non estaba pasando ata agora.
E as gananzas se privatizan, pero os custos se socializan. E o peor é que ten unha dimensión temporal, que yo estamos deixando as xeracións que veñen. O sea, probablemente esas persoas maiores, moitas que están nas comunidades de montes, non verán os efectos perniciosos do noso modo de vida actualmente. E neste sentido, economistas como Amaia Pérez Orozco, que tamén é unha autora moi interesante, ela aboga polo entendemento do sistema socioeconómico como unha engranaxe de diversas esferas de actividades, algunhas monetarizadas e comercializadas e outras non. Cando falamos desto ecosistema social, económico, etc. Bueno, non todas as actividades están necesariamente economizadas no noso sistema, pero son actividades necesarias para o sostemento da vida e sin elas non poderíamos vivir da maneira que o vivimos. E ela di que hai que colocar sempre a vida no centro e explica, e vou ler unha pequena cita que dice que a construción ética hexemónica sobre a vida é perversa en moitos sentidos, entre outros porque escinde a vida humana e a natureza, impón un proxecto de mente de autosuficiencia e negación da vulnerabilidade e identifica benestar con consumo mercantil en permanente crecemento. Poñen a vida ao servicio do capital. Por tanto, establecen unha ameaza permanente sobre ela. Neste sentido da sostenibilidade da vida, neste traballo que fixemos sobre as hortas familiares, tivemos como, entre moitas referencias, un estudio de 2014 de Emilio Carral e Xosé Carreiro, Pequeno e Grande, que seguro que coñeceredes, e eles falaban de que as hortas familiares de pequena escala suplirían ao menos a metade do consumo interno de froitas e hortalizas no caso galego. E tamén deixaban como apunte de que non só, que decía antes, non só son as necesidades alimentarias do contexto rural, con ese rural heteroxéneo, digamos, sino tamén da población que vive no urbano, que, por exemplo, é o meu caso. No meu caso, a miña familia reside en contextos rurais periurbanos e, con este relato do progreso no que as novas as herdeiras desa forma de vida nos situaron como unha idea de, queremos que prosperedes, entón nos empurraron como un pouco as cidades, pero eu sigo alimentándome dos produtos que cultiva a miña avoa, que fai en maio 90 anos, e evidentemente ela figura como non activa desde toda a vida, décadas, e xubilarase como non, xubilarase ten 90 anos, quero dicir, que son estas lóxicas de que, ademais, tamén non só me abastece a min, sino que abastece a moitos outros primos, tíos, cuñados, etc. E tamén despois operan unhas redes de intercambio informal, se ti tes moito tomate esta vez, pois repartes para a veciña, ou mesmo coas patacas, as mesmas lóxicas mutualistas das que falábamos de compartir o traballo, que agora, ainda que as axudas do campo xa non é exactamente o mesmo, porque son pequenas producións, entón xa non hai, que tamén estaban moi ligadas á festa, que era a época da malla, a época da colleita, etc. Pero aínda continúan operando estas mesmas redes de apoio mutuo que sosteñen ese tipo de producións. E claro, o feito de eu, como ahora mesmo residente dunha cidade, que a máis está como a 80 km da horta da miña avoa, pero sigo recibindo esos alimentos, os que podo trazar exactamente o momento da semente e o momento da colleita, é un privilexio que, se o colocamos en valores de mercado, que parece como que para que algo adquira valor, parece que temos que traducilo sempre a unha linguaxe económica, que tamén é outro erro, que é unha especie de trampa na que caemos sempre, pero é importante porque é a única maneira de conseguir interlocución. Entón, é unha ferramenta que temos que seguir manexando, sin caer nesta cousa que é casi como moi feitizo de convertilo como tema valor económico, adquire valor. Hai cousas que non son traducibles e, sin embargo, si teñen ese valor. Despois, comentaba el Lara que, con esta chegada do Estado liberal, produciuse este epistemicidio sobre estas formas de xestión que non figuran en ninguna parte, que escapan aos códigos de propiedade privada pública, formas laborais que se consideran non productivas, pero producen, alimentan e sosteñen, formas de xestión do común que son como propiedades que esa forma que viña moito do contexto centroeuropeo, que terminou por confundir monte e forestal, é dicir, ahora mesmo case como se utilizan de forma como se fueran sinónimos e non está moi claro cal é a diferencia entre un monte e a forestal. Entón, son estas cosas que herdamos de todas estas décadas, que, podríamos chamar como de epistemicidio, e que temos que ir recuperando, que están aí. E que no caso galego, claro, como creo que era Lara tamén que decía que, toda a normativización de usos e costumes de esas formas de xestión, no caso galego foi unha transmisión sobre todo oral,
pero hai noutros contextos nos que realmente está escrita e documentada, e, bueno, como de que maneira podemos acceder a todos esos coñecementos para, digamos, reinventar todas esas formas de organización. Non se trata de trasladalo, que é unha das cousas que creo que quedou bastante asentada esta mañá, non se trata de trasladar os modelos de principios do século XIX, sino de facer unha traducción ou o concepto que queiramos utilizar para as necesidades actuais, porque seguramente ninguén queira ir a cavar o monte, pero sí que hai unhas necesidades que temos que responder e que ademais forman parte desas grandes mesas de proxectos globais europeos e DAFOs e demais cousas que son necesidades urxentes. Entón hai respostas que se están dando desde aquí, unha memoria colectiva que realmente, digamos, é trascendental para a supervivencia, incluso en termos da linguaxe dos proxectos europeos, digamos. Sí, outro dos problemas é que todo este marco normativo que mencionaba Lara, que fomos desarrollando, moitas veces, no caso do Estado español, foise desarrollando cando as masas arbóreas xa estaban transformadas, o sea, a reforestación, como explicaba, parte do século XIX, logo intensificouse moitísimo durante o franquismo. A primeira lei do solo dos anos 50, estamos falando da lei da Comunidade de Montes do 89, é dicir, estamos aceptando o escenario de partida de repoboación forestal sin sequera estar investigando cal eran as lóxicas anteriores, que probablemente eran máis sostibles, eran expresión de formas de vida máis sostibles ao territorio, duns consumos máis locais, etc. E non as coñecemos, nin as estamos documentando, nin as estamos estudiando. Entonces, este problema é un problema tamén de carácter histórico. Temos Galicia convertida xa dende fai moitísimas décadas nunha plantación de especies monoespecíficas, de crecemento rápido, altamente inflamables e rendibilidade cultopracista, que producen, de novo, un volumen de negocio significativo, pero do que, de novo, non estamos contabilizando nin a corto nin a longo prazo os custos desta cuestión. Aquí queríamos traer outro pensamento de outra autora que se chama Vandana Shiva, que ela fala da forestación reduccionista como un dos grandes problemas do mundo contemporáneo. A forestación reduccionista se refire á produción especializada de bens que leva ao uso monofuncional, en contra desa multifuncionalidade que falábamos, dos recursos naturais e a destrucción do bosque tradicional, reducindo a complexidade dos ecosistemas, agudizando a crise ecolóxica e afectando a vida no planeta. E vou lervos tamén algo que escribiu ela que é moi interesante, sobre todo para o caso galego. Ela é unha autora da India, o sea que imaginade, teñen os mesmos problemas en moitísimos lugares, sobre todo en países que están en vías de desenvolvemento. No paradigma reduccionista, o monte limítase á madeira comercial e a madeira redúcese a fibra de celulosa para a pasta da industria papeleira. Os bosques, a terra e os recursos xenéticos son entón manipulados para incrementar a produción de pasta e a destrucción está legitimada científicamente na medida en que a productividade se incrementa, mesmo se isto significa minguar a auga do bosque ou reducir a diversidade das formas de vida que constitúen a comunidade. Outro dos efectos que sufrimos aquí en carne propia, a minguar a poder das comunidades. Deste xeito, o ecosistema vivo e diverso é agredido e destruído pola forestación científica ou desenvolvemento forestal. Neste sentido, a ciencia máis reduccionista atópase na raíz da crecente crise ecolóxica, pois implica tal transformación da natureza que os ritmos orgánicos e a capacidade de regeneración son destruídas. Entón, bueno, a idea tamén que saiu ao longo da mañá era como, bueno, é que temos motivos para ter moita confianza naquilo que xa soubemos facer, é dicir, as comunidades de montes teñen demostrado unha capacidade histórica para a autoxestión, para a resolución de conflictos, para colocar sobre a mesa formas alternativas de propiedade, formas alternativas de organización social, de apoio mutuo, etc. Entón non é preciso, digamos, quedarnos embelesados con outros contextos moi lonxanos que están, bueno, que teñen unha historia tamén de comunitarismo, é importante coñecer as súas experiencias, pero non é só iso, temos tamén nós unha propia memoria que debemos de valorizar, digamos. Porque parte desta idea da forestación reduccionista que decía María, como está o paradigma do científico como o que ten validez, é dicir, no momento da chegada dos enxeñeros agrónomos, da aparición da ciencia, digamos, e tamén a academia temos moita culpa nesto, digamos que desprestixiou totalmente outras formas de propiedade, de coñecemento do territorio, todas esas sabidorías das comunidades de montes desenvolvidas a base da experiencia, e ao longo das décadas
digamos, desbotouna, porque, bueno, os saberes populares xa teñen esa cousa de populares, entón xa son outra cousa distinta, xa non é saber científico. Entón, a forma científica de explotar o monte era o forestal, que aparte era como se estaba facendo en moitos contextos centroeuropeos. Entón, aquí o paradigma, digamos, o ideal, aspirar, era converter os nosos montes caóticos que ninguén entendía, porque non a xente que estaba pensando, era a xente que estaba pensando desde outros contextos, desde o urbano e desde a academia, en moitos casos, ou mesmo desde fora de Galicia, e tratar de implantar ese sistema pois, que era totalmente binario e dualista de público-privado, produción masiva forestal, e, digamos, colapsar al final a idea do monte como un espacio complexo, polifuncional e moi conectado á casa, moi conectado ás hortas, a estas hortas das que falábamos ao comezo, e simplemente ter esas masas forestais como uso único. Entón, bueno, é a idea de ter confianza no que xa soubemos facer, no que se continúa sabendo facer, e sobre todo o que decía Mar, me parece, que era non ter medo ao conflicto, é dicir, nunha conferencia recente de Ana Cabana, decía que, bueno, que as comunidades, que o conflicto, unha comunidade en conflicto significa que está viva, é dicir, de alguma maneira, non recordo cal era a autora que citaba, pero bueno, fixeron un estudio de varias comunidades de montes e as que tiveran, digamos, conflictos e lograran adaptar as súas normativas, as súas regulamentos internos, as necesidades de cada momento ao longo das décadas e dos séculos, foron as comunidades que conseguiran ir sobrevivindo. É dicir, o conflicto é o que, de alguma maneira, mantén vivas as comunidades e, bueno, en xeral, todo, é dicir, o que pasa é que cando a veces falamos, sobre todo os que somos alleos aos contextos dos montes comunais, é como unha especie de Arcadia inmemorial, ideal, e non, por eso que temos que como situalos na terra, e en parte para iso, claro, o esencial é facer ese traballo de escoita, porque se quen está publicando, escribindo e, digamos, levando esa memoria aos arquivos, é, de novo, como sempre, e como foi históricamente a academia, non sei que, e é xente que non nin participa nos montes comunais, nin participa a miúdo rural, nin participa de todos estes conflictos, claro, é imposible entender o papel deses conflictos na súa supervivencia, é imposible entender como se organiza e como se xestiona todo isto. Entón, claro, veo común que a veces ni sequera se distingue moi ben se é os comuns ingleses, hai como conceptos aí moi misturados, e unha idealización total do que significa o monte veciñal, o monte común. Incluso, pues, bueno, pero claro, está moi ben porque teñen manteñen o monte, entón eu podo ir a pasear o domingo. E, bueno, é unha propiedade privada, é dicir, propiedade colectiva, pero é privada. E, en todo caso, tamén decía Ana, se vamos a facer iso, que está moi ben, entón hai que retribuílo, porque están facendo un servicio ecosistémico que é necesario que sexa retribuído, igual que cando vamos a un parque na nosa cidade, estupendo e totalmente ornamentado e por onde podes camiñar e por onde non, hai unhas normas e está financiado a través de financiación pública, con os seus impostos, etc. Bueno, pois cando se queremos ir ao monte a pasear, e eu non quero facer outra cousa no monte que sexa pasear, de alguma maneira terei que retribuíle a esas comunidades que están sostendo esos espacios, esas paisaxes, que tanto nos gustan e que aparecen nos anuncios da Xunta, pero habrá que retribuirlle como soster esa paisaxe, como se sostén a paisaxe galega que as normas da Xunta queren promocionar. E liámonos un pouco, sí, igual vamos ao final. Sí. Bastión. Nada, bueno, era temos aquí como un punto de procomún en mulleres, pero só quería incidir como nesa relación que os falamos como das hortas, falamos de varias cousas, e ao principio cando nos convidaron, bueno, o noso último traballo foi este das hortas familiares, e realmente, claro, deixar como esa idea de que os montes veciñais non son esferas illadas que operan de forma independente, sino que a idea do monte tiña e ten e debería recuperar unha relación íntima coa casa, coa horta, o sea, casa, horta, monte, e tamén con outros elementos que mencionábamos ao principio, como os muiños, bueno, as fontes, etc. É dicir, a idea dunha horta parece ás veces como algo moi individual, porque é moi persoal, cada un planta como quere, o que quere, onde quere, e reparte o seu espacio como lle parece, e iso convive co feito de que forma parte desa rede común, digamos. E nesa función social dos comuns, as mulleres foron especialmente beneficiadas
non nun sentido de titularidade, sino nun sentido de, digamos, de alguma maneira, o feito de que non tiveran titularidade sobre a terra e sobre o poder social facías máis dependentes deses bens comuns. Porque por iso tamén aparecen sempre, en que non forman parte da memoria arquivada, aparecen sempre que hai un conflicto, aparecen as resistencias, defendendo os comuns como algo propio, en da que logo non estén nas asambleas. E por qué? Porque realmente, digamos que a propia subordinación das mulleres ao poder masculino fixo que, de alguma maneira, foran dependentes do común. É dicir, esas que sostiñan todas esas redes de apoio mutuo coas que sobrevivían. Sí, y bueno, estas ideas, si vos interesa o tema, foron traballadas por Silvia Federici, que é unha autora italiana que reside en Estados Unidos, pero que ten traballado moito sobre os comuns e bueno, ela tamén explica como os comuns foron desaparecendo a medida que a posición da muller na sociedade se foi subordinando, o sea, foi como unha estrategia dual. Escribiu cosas como que na Europa precapitalista a subordinación das mulleres ao poder masculino foi atenuada polo feito de que elas tiñan accesos comuns e a outros bens comunitarios, mentres que no novo réxime capitalista elas mesmas constitúen o común, xa que o seu traballo foi definido como un recurso natural, deixando-o fora da esfera das relacións do mercado. Entonces, este entendemento ecofeminista das mulleres tamén como as grandes perxudicadas do desenvolvemento do sistema capitalista ao longo dos séculos en Occidente, que as desposuiu, acumulou toda a riqueza que elas contribuían a xerar co seu traballo nos salarios masculinos, facéndoos dependentes destes salarios masculinos, ademais, creando unha legislación adaptada a esta subordinación. Estamos falando de legislacións dos anos 80, 70, cando aínda a legislación franquista era patriarcal completamente, existía a figura do cabeza de familia, entonces aí a masculinización, cando se devolven os montes comunais, esa masculinización dos procesos de gobernanza tamén ben derivado desta intensificación durante os séculos XX do capitalismo de Estado en España, e que son efectos de aínda a día de hoxe estamos vendo nas nosas sociedades, non? As mulleres siguen a día de hoxe desproporcionadamente asumindo o traballo de cuidados, estea remunerado, mercantilizado, este pagado ou non este pagado ou este mal pagado. Isto sigue sucedendo, non? E esta precisamente carga de traballo e este tempo é o que lles prevén tamén moitas veces, aínda que queiran, non? Falábamos da compañeira que tiveche dúas fillas, polo que entendín, e iso mermou a túa participación nos procesos de gobernanza, non? Entonces, queríamos acabar un pouco con esta reflexión final, ¿no? De que para poder contar coas voces das mulleres no futuro do monte veciñal e mancomún, isto ten que pasar necesariamente pola valorización e corresponsabilización por parte dos homes do traballo de cuidados, porque o tempo tamén é o recurso, desgraciadamente, o máis importante do que menos dispoñemos. E nada máis. Gracias.